Baiona que vai a ofrecer, primeiro, xenerosidade para todos os visitantes e despois o que nos deu a natureza. E todo ese patrimonio, digamos, natural que temos vai facer que sexa algo inigualable. Yo creo que estamos en el pueblo más bonito del mundo, yo no puedo decir otra cosa. Históricamente, Baiona está vencellado ao turismo. Sabemos como recibir a todos os nosos visitantes. O propio peregrino que nos visita ou que fixo ese camiño vai falando por aí da experiencia, non? Leva xa facendo uns anos as visitas guiadas polo Casco Vello, non? Donde a xente pode ter diferentes experiencias tamén, e ademais a festa da Arribada en Baiona, que sempre se fai, se celebra o primeiro fin de semana de marzo, porque eu creo que é un fin de semana especial para todas as persoas que xa tiveron a experiencia. Normalmente tenden a voltar e, polo tanto, eu creo que é algo que é importante que a xente poda participar e, ao fin e ao cabo, facer unha valoración desa experiencia. Que non temos por que facer o camiño pola costa en época estival. Eu creo que inverno, outono ou primavera. Además, yo creo que una de las cosas que tiene hacer el camino, precisamente, es eso, que puedes tener muchas experiencias, que lo puedes hacer de muchas maneras, y yo creo que eso es un valor añadido que tiene el propio camino. Que saibades que de entrada pois sempre vades a oídes a ser recibidos cos brazos abertos como se ven facendo históricamente.